En la segunda B, en este sábado, só xogou un dos equipos galegos, foi o Compostela que superou en San Lázaro o Zamora por goleada, por un contundente 4-0. O encontro quedou encamiñado nos primeiros minutos, en dúas ocasións case que consecutivas. Joselu abría dese xeito o marcador no minuto 7. E tan só un minuto máis tarde, no 8, Jordan ampliaba a vantaxe pro cadro santiagués, marcando o segundo. Na segunda metade repetiría Joselu, que marcaba de penalti no 63. E Jimmy, 10 minutos máis tarde, o definitivo 4-0. A asistencia nese tanto foi de Joselu, sen dúbida, o mellor xogador deste partido. En baloncesto, Río Natura Monbus.